Bueno. Hola de novo. Bueno, pois retomamos logo a sesión. Espero que o café fora gustoso, aínda que breve, desde logo que sí. Boa tarde, bo día a todas e a todos. Vou dar comenzo entón á presentación do seguinte ponente, que temos o gusto de ter connosco, é Edelmiro López Iglesias. Edelmiro é profesor na Facultade de Económicas durante xa máis de 25 anos, desde o ano 84 ata a actualidade. A diferencia de Juan Picos, eu tiven a honra de telo como profesor e tiven a honra de que me dirixira o meu traballo, que sería o traballo fin de grau, actualmente a tesina, non? O que foi a tesina. Teño vos que, bueno, eu non vou a ler a presentación aquí de Edelmiro, vou nada decir como eu a sinto. É un excelente profesor, para min foi a persoa que máis me motivou na liña de traballo que teño na actualidade e é un gusto poder presentalo anos despois neste lugar tan emblemático como é o Consello da Cultura Galega. É unha honra e é unha maravilla. Edelmiro ten moitísima experiencia no que nos vai a contar, é un experto dos estudos do medio rural desde hai moitos anos, como vos contaba, e ten experiencia non só académica, como profesor na universidade, onde hoxe é director do Departamento de Economía Aplicada, senón tamén desde o ámbito de o que lle chamarían o policy making, é dicir, o ámbito da administración, porque foi director xeral de Desenvolvemento Rural na Consellería durante os anos 2005-2009, e tamén, desde logo, non só desde ese plano científico, senón tamén desde o plano de asesoramento. É unha dos seus últimos traballos que tivo máis impacto mediático en especial, é seguro, espero e confío que impacto práctico, foi que traballou como membro da Comisión Técnica Independente nomeada pola Asamblea da República de Portugal. Penso que é moi interesante o que nos pode contar desde unha perspectiva xa non só académica, como vos digo, ni moitísimo menos, senón tamén desde esa outra perspectiva da administración, desde esa outra perspectiva de advisor ou persoa que suxire solucións a problemas tan serios como é o tema de incendios, un tema tan recurrente e tan triste. E sen máis, deixovos con el porque ten moito que contar, temos moi pouco tempo. Sinto que Edelmiro non lera o teu currículum porque é moi extenso e moi amplo, pero bueno, seguro que todos vos podedes darvos conta que a situación non é a idónea para comenzar a ler un currículum neste momento. Así que, sen máis, deixovos con Edelmiro López, que nos vai falar de desestruturación do medio rural e desorde do territorio, o pano de fondo do problema dos incendios forestais en Galicia. Bueno, moi bons días. Grazas a María, que despois de sufrirme como profesor e con máis cousas, ten mérito que non fale mal de min. Bueno, agradecer ao Consello da Cultura, personificado en Francisco Díaz Ferros, o convite para participar neste coloquio, que, como é evidente, e por desgracia chega nun momento oportuno, volve ser, por desgracia, este un tema de actualidade en Galicia. Lembraba Díaz Ferros que as anteriores actividades similares feitas polo Consello de Cultura, se non lembro mal, foron nos anos 2006 e 2007, xusto antes ou xusto despois da anterior oleada forte dos incendios. Por lo tanto, isto xa nos di a propia actividade do Consello de Cultura Galega que estamos ante un problema recurrente e se hoxe estamos aquí é un problema recurrente que aínda non temos resolto, supoño. Ben, eu na programa do coloquio asignouse unha temática plasmada nun rótulo, que era desestructuración do medio rural. Así figura no programa. Eu, como tendo a títulos longos, engadín un título un pouco máis longo e que trata de expresar mellor o que intentarei contar, que é desestructuración do medio rural e desorde do territorio como o pano de fondo do problema dos incendios forestais en Galicia. Falo de pano de fondo, e aclaro isto, porque non pretendo soster que o que eu vou contar aquí, os fenómenos que me vou referir aquí, son a causa única, a causa exclusiva do problema dos incendios forestais, de que este sea un problema crónico en Galicia, polo menos desde hai 4 décadas, 4 ou 5 décadas. Non é o factor único que explica iso, Como mínimo, e eu non son un gran especialista, realmente non son especialista en incendios, podo saber algo de políticas agrarias e desenvolvemento rural, pero si fun aprendendo, outras cousas, estou aprendendo moito coa Comisión Técnica Independente en Portugal, que volve ter unha segunda actividade con xente como Antonio Salgueiro, estou aprendendo moito nestes meses. Eu digo, sin ser un especialista no tema dos incendios, ademais dos factores que hubo comentar, como mínimo, xogan un papel fundamental os factores climáticos e as condicións meteorolóxicas específicas que se dan en determinados momentos, porque eso condiciona, ao final, que os incendios veñan sendo un problema crónico en gran medida no que a parte occidental da Península Ibérica, a metade norte, é porque aí confluen determinadas condicións específicas, non é por unha maldición divina. Por lo tanto, aí influen as condicións climáticas e tamén, podíamos dicir, a actividade humana, certas prácticas que siguen existindo no noso medio rural, unha certa promiscuidade, eu chamaría, no uso do lume, en que eu creo que para este factor humano sería conveniente que aplicáramos co mesma énfase o método científico que aplicábamos noutros aspectos. Por exemplo, non me resulta creíble que houbera persoas esperando a que chegara Ofelia para plantar lume, polo menos, de logo, na zona, na área de Vigo. Entón, sería bo, e digo, nesa análise transdisciplinar que suxería José Antonio Vega, que entrara aportacións desde a psicología social e a socioloxía que permitiran traducir este aspecto, este factor humano, a elementos racionais. Bueno, en todo caso, sin ser os factores únicos, sí creo que os fenómenos aos que me vou referir constitúen factores estructurais que contribúen a que este se convertira nas décadas recentes nun problema crónico, un problema permanente no agro galego e tamén en Portugal. Advirto, voume centrar e referir exclusivamente ao caso de Galicia. Non me atrevín a, do mesmo modo que Díaz Ciorros, a facer un análise ao mesmo nivel de Galicia e Portugal. En todo caso, no, se despois hai lugar para as preguntas, podo transmitir como vexo as similitudes e diferencias en canto a estes factores co que é o centro e o norte de Portugal. Bueno, a exposición organicei neste apartado agora que os dous primeiros. Nos dous primeiros pretendo contribuir algo ao diagnóstico do problema e situando aí que papel xogan estes factores relacionados coa dinámica do medio rural, en concreto os usos do solo e a ordenación do territorio. Entón, os dous primeiros pretenden contribuir ao diagnóstico e nos tres últimos intento aportar algunhas reflexións e, se me dá tempo de chegar ao final da presentación, tamén algunhas propostas para o futuro. Ben, o primeiro apartado este dos incendios forestais en Galicia, datos básicos a resposta das políticas públicas, realmente ten un carácter meramente introductorio, o que pretende contextualizar o que vou contar despois. Non vou aportar ningunha novedade en canto aos datos sobre os incendios forestais en Galicia e a resposta das políticas públicas, e o que vou ofrecer de modo moi breve, moi simple, tratarei que sexa breve, é un relato. O relato de como eu, vendo as grandes tendencias, que sucedeu cos incendios en Galicia desde a década dos 70 e que respostas se deron das políticas públicas e que resultados se alcanzaron até agora. É un relato que, como todos os relatos, vai ter componentes subxetivos, entre outras cousas porque eu non son un observador neutral. Lembraba María fai un pouco, tuve en determinada época non responsabilidades específicas en política contra incendios, pero sí formei parte dun goberno que a mes se enfrentou a un problema grave de incendios. Ben, feita esa advertencia. De entrada, os incendios forestais, cando un mira os datos, emerxen como un problema grave en Galicia cando? Nos décadas dos 70 e dos 80. Neses 20 anos, o número de lume, aínda que moi oscilante ano a ano, experimentou un incremento continuo e, en paralelo, produciuse tamén un incremento prácticamente continuo da superficie queimada, con 4 anos en que se superan as 100.000 hectáreas e alcánzase un máximo por encima das 200.000 hectáreas no ano 1989. Este é o gráfico que manexades toda a xente que traballa en relación con este tema, só que cortado até o ano 89. E aí pode verse, dentro das oscilacións, como a tendencia é fortemente crecente. Ante ese problema, ou ante a emerxencia, como problema grave da cuestión dos incendios, cual foi a resposta das políticas públicas, en concreto a partir do ano 90, que é onde podemos marcar un punto de inflexión de intento de abordar o problema? Pois, simplificando moito, A resposta consistiu por parte da Xunta de Galicia, que despois da consolidación do Estado autonómico é a que ten as competencias fundamentais en materia de prevención e extinción de incendios, a resposta, a partir do ano 90, centrouse na creación dun dispositivo específico de extinción, de combate aos incendios. Non me vou parar nas súas vicisitudes, pero, en todo caso, esa opción levou a un forte incremento do gasto público nese dispositivo. Incremento que, con algunhas oscilacións, chega até a actualidade. Aí tratei de recopilar, a partir dun traballo previo de Sineiro e tomando os datos sobre os orzamentos da Dirección Xeral, actual Dirección Xeral de Ordenación Forestal, nos últimos 15 anos, como evoluciona o gasto público o orzamento inicial, non é o mesmo executado, para a política contra incendios forestais. O que vemos é que o volume de recursos públicos destinado a isto aumenta de forma continua desde uns 6 millóns de euros no ano 89 até 70 no ano 2006 e alcanza o seu máximo con 130 millóns de euros no ano 2007, despois da oleada de incendios do ano 2006. Fago unha advertencia para aqueles que manexen estes datos. Son consciente de que isto non está todo o que é e faltan cousas. Non está todo o que é e non é todo o que está. Porque aquí o que figura é como evolucionou o orzamento do Departamento Forestal da Xunta de Galicia no programa de prevención e extinción de incendios. Non todo é extinción, tamén hai medidas de prevención, aínda que a inmensa maioría é extinción, e en sentido contrario faltan cousas. A loita contra os incendios xera gastos desde outros ámbitos da administración pública. Pois, bueno, todo o dispositivo de protección civil ou o gasto que realiza a Administración Central do Estado. Bueno, esta pequena precisión para... A verdade é que, como economista, quedaría un pouco feo que parecía que non sabía de que datos manexaba. Entón, como aproximación groseiro, que vemos aí é un incremento continuo que chega ao seu pico no ano 2007. A partir de aí, na última década, que é o que temos no gráfico da dereita, tende a estabilizarse, e que está tomado dunha páxina web da Escola de Enxeñeiros de Enxeñería Forestal de Pontevedra, na última década tende a estabilizarse aproximadamente en torno aos 100 millóns de euros, con oscilacións, recorte até 2013 e recuperación dos fondos a partir do ano 2014. Interésame porque enlaza co seguinte que vou comentar, o contraste que se pode ver aí entre esa fondos destinados á loita contra os incendios e o destinado a outro gran programa orzamentario que xestiona a actual Dirección Xeral de Ordenación Forestal, que é a dedicado ao ordenamento e produción forestal. Ese orzamento que esta liña de aquí, vedes que se mantén nos últimos 15 anos estancado en torno aos 60 millóns de euros, pouco máis da mitade do destinado á loita contra os incendios. E isto permíteme enlazar co segundo nota que eu destacaría da resposta até agora das políticas públicas entre o problema dos incendios. A prioridade á extinción foi acompañada dunha, na miña opinión, escasa atención á prevención estructural e ao ordenamento forestal, que ten os seus reflexos xa nos datos orzamentarios comentaba. Sendo máis precisos, eu diferenciaría aquí cuatro etapas. A primeira iría desde o ano 90 ao ano 2005, onde non hai, aquí onde máis vou simplificar, pero non hai novedades relevantes en canto a medidas de prevención estructural, non quere dicir que non se fagan cosas, pero non hai novedades sustanciais, sobre todo en canto a corresponsabilidade dos propietarios desas medidas de prevención estructural, e no relativo ao ordenamento forestal, apróbase un plan forestal, aínda vixente até hoxe, pero con limitados efectos prácticos. Cando un mira o contraste entre as previsións dese plan e a evolución real do sector forestal, ten moi pouco parecido. Segunda etapa, para min isto pode parecer que ten algo de necesidade de alimentar o ego, pero despois dunha década non necesito edulcorar unha experiencia na que tuve certas responsabilidades. Eu creo que nos anos 2006-2009 hai, distingo como unha etapa separada, porque hai un intento de sentar as bases dunha política de prevención estructural e ordenamento do monte, moita precariedade, con realizacións limitadas. Aí poño que son os principais fitos: a aprobación da Lei de Prevención de Incendios do 2007, que realmente é máis que unha lei de prevención de incendios, acaba sendo unha lei de montes encuberta, até que se aproba a Lei de Montes posteriormente, no ano 2012-2013, quero lembrar. Hai a creación do Banco de Terras, que pode parecer que non ten nada que ver con isto, pero ten bastante que ver coas cuestións de movilización productiva da terra, e a creación das unidades de xestión forestal como un intento, seguramente unha figura con moitos pensarán con demasiada intervención administrativa, pero que intentaba poñer por encima o aproveitamento en común sobre os dereitos dos propietarios individuais. A partir de aí, Nos anos 2010-2017, de novo, na miña opinión, hai un retorno ás políticas do período 1990-2005 que se reflicte nunha confianza absoluta na capacidade do dispositivo de extinción para facer frente ao problema, o cal leva a que ou ben se eliminen directamente ou se desactiven algúns dos instrumentos que comezaran a ser postos en marcha entre o 2006 e o 2009. Podo entrar en máis detalles sobre isto, pero eu resumiría nesa idea. Ou ben se eliminan puramente ou se desactivan ou se deixan sin aplicación. A cuarta etapa, realmente temos tres etapas e unha posible cuarta etapa que estaría neste momento o seu comezo de debate. E é o que marca para min un novo punto de inflexión, é o momento que estamos vivindo hoxe. En resposta á crise incendiaria que se viviu en outubro de 2017, hoxe hai toda unha serie de medidas a debate que se teñen manifestado en propostas formuladas polo presidente da Xunta de Galicia en sede parlamentaria e algunhas delas xa se teñen plasmado en textos legislativos na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2018. E esas medidas van esencialmente na liña de reactivar medidas de prevención estrutural e movilización productiva que xa foron aprobadas no 2006 e 2009. Nalgúns casos mellorándoas, non quero dicir que non se pense, pero é, de algún modo, enmendar o camiño seguido no último decenio e recuperar parte desas medidas. Incluso en algunhas das medidas que se acaban de aprobar na Lei de Acompañamento, indo en algún aspecto, de novo, máis alá do que eu defendería ir, non? Queda por ver cal é o contido final das medidas que finalmente desaproben os outros aspectos e queda o máis importante, porque a solución non está no boletín oficial ou no diario oficial de Galicia. Que pasos reais se dan no cumprimento daquelo que se establece na normativa, que é onde tuvemos o problema fundamental até hoxe. Que resultados obtivemos con esa resposta de políticas que resumín de forma moi esquemática? Pois vémolos cando analizamos este gráfico que todos utilizamos, eu tomei do Pladiga 2017, sobre a evolución do número de incendios e superficie queimada. O que observamos é como de 1990 a 2005 o dispositivo de extinción tuvo un éxito notable en cuanto a reducir a superficie queimada, ate unha media anual de unhas 28.000 hectáreas, pero esas medidas non lograron nin disminuir o número de lumes, aquí podemos ver como sigue aumentando até mediados dos 90 e despois estabilízase aproximadamente entre mediados dos 90 e mediados dos 2000, tanto non logran reducir o número de focos, o número de lumes, e tampouco evitan aumentos significativos da superficie queimada en determinados anos, os anos con condicións climáticas favorables. Feito, hai 5 anos en que se superan as 45.000 hectáreas, máis ou menos a mitade dos picos que se alcanzaban na fase anterior, que andaban ao redor de 100.000, un pouco por riba de 100.000 hectáreas. Nos anos 2006 e 2009, e aclaro aquí para que ninguén pense que fago unha interpretación interesada da historia, coincidindo cas novas medidas aprobadas, pero sin que se poda establecer unha relación de causa-efecto, por lo menos habería que establecer con moitas matizacións, o certo é que asistimos a unha reducción até mínimos históricos da superficie queimada, un podría dicir en 2007 e 2009, despois do pico incendiario de 2006, isto non tería nada de novedoso, pero dirían, bueno, despois do Cardeo no ano anterior, hai como un refluxo. Pero onde hai unha inflexión clara é no número de lumes. Aínda que haxa algún cambio no método de contabilización, e se houbo, os responsables deberían ofrecernos unha serie depurada, pero non é nun ano en que haxa un cambio metodolóxico. Podemos ver, e comentaba antes José Antonio Vega, de que hai unha inflexión clara. Dice, de 2006 a 2009 hai unha reducción sustancial do número de incendios, do número de focos. A partir de aí, aproximadamente algo menos da última década, 2010 a 2016, tende a estabilizarse tanto o número de incendios como a superficie queimada en torno ás cifras que poño, que indico aí. Non? Ben, iso eu creo que nos creou a ilusión dunha control do problema, tamén entre os responsables da toma de decisións. O problema estaba controlado, pois, ao redor de 4.000 focos, oscilando entre 2.000 e 6.000 anuais, 15, 20.000 hectáreas, ainda que no 2011 se dispara 42.000, pero parecía que o problema estaba controlado. E eu creo que a situación vivida en outubro, nesa semana de outubro de 2017, nos devolveu a realidade. Alguén pode pensar que é un acontecemento excepcional, eu creo que nos devolveu a realidade porque nunha semana arderon ao redor de 50, só nunha semana ao redor de 50.000 hectáreas. En todo caso, eses datos, e acabo a contextualización, para entrar no que propiamente pretendo desenvolver. Eses datos, en especial a nova crise incendiaria que vivimos en outubro de 2017, mostran os límites dunha política centrada fundamentalmente na extinción e a necesidade de prestar atención e abordar factores estruturais que están na orixe do problema. Factores estruturais que dependen da decisións que tomemos e de como organicemos a nosa xestión do territorio. Alguén podría considerar factores estruturais os relacionados co clima, pero eso está fora da nosa actuación, polo menos no ámbito galego, en todo caso, de iniciativas a nivel internacional. Digo que estes datos chaman a atención sobre a necesidade de prestar atención a eses factores estruturais. E de que factores estruturais falo aquí para concretar máis? As deficiencias, enormes deficiencias que temos no ordenamento forestal e globalmente no ordenamento e xestión do territorio, sobre todo rural, pero non só rural. E xa apunto aquí unha idea que non é nada original, pero sobre a que volverei varias veces. Os incendios non son, e cada vez son menos en Galicia, un problema forestal, non é un problema sectorial forestal, do sector forestal. É un problema da ordenación do territorio e, en particular, da ordenación do territorio rural. Entón, cando falo de factores estruturais, estou me referindo ás deficiencias nese ordenamento global e xestión do territorio, agravadas, ademais, polo incumprimento generalizado da normativa en materia de prevención, concreto de control da vegetación. Non é necesario que aporte ningún dato porque hai menos dun ano eu vin declaracións públicas do responsable do Departamento Forestal da Xunta de Galicia onde recoñecía que o cumprimento destas normas era anecdótico. Tanto, sobra ningún tipo que eu vos canse aquí con ningún intento de investigación ao respecto. Por que eses factores estruturais son relevantes ou que teñen que ver cos incendios? Eu creo que xogan tres papéis en relación cos incendios. Por un lado, están na orixe de moitos incendios. Conflictos en torno á ordenación do uso do solo acaban estando na orixe de moitos incendios. En segundo lugar, unha vez comezado o incendio, favorecen a expansión dos lumes pola acumulación de combustibles e as características das masas forestais que temos. E, ademais, dificultan enormemente os labores de extinción. Ben, a orixe última deses factores estructurais e de que os incendios se teñan convertido nun problema crónico en Galicia, hai que buscala, esa orixe última, polo menos en gran medida, nos cambios que se produciron no medio rural galego nos últimos 60 anos e nas mudanzas que, en paralelo e en gran medida vinculado a eses cambios no rural, as mudanzas que se produciron nos usos do solo. Eu voume centrar principalmente no primeiro, dos usos do solo, estos usos que se ocupará con máis coñecimento Francisco Sineiro pola tarde, pero non podo deixar de facer mención tamén aos usos do solo, porque a forma en que os cambios no rural acaban afectando os incendios é a través dos cambios na xestión do territorio. Pero decía que a orixe última hai que buscala nos cambios no medio rural, esa desestructuración do medio rural, e ao mesmo tempo as mudanzas e as grandes deficiencias que se foron xerando nos usos da terra. Comezando polo primeiro, cambios no medio rural. Se houbera que resumilo nun rótulo, nos últimos 60 anos produciuse un declive moi acelerado e cambios profundos nas áreas rurais. Non digo nada original. Simplemente lembro aquí de onde partíamos. Unha foto moi simple. Hai aínda 60 anos, que en termos históricos é un período relativamente longo, ou relativamente corto, a mediados do século XX, Galicia era aínda unha sociedade de forma moi predominante rural e cun rural que era esencialmente agrario. E a mellor forma de ilustrarlo é con dúas cifras que eu utilizo moito, pero que me parecen moi plásticas. No ano 1950, estes son datos tomados do censo de poboación dese ano, no ano 1950, o 80% da poboación galega vivía no medio rural. Non vos canso con como está definido aquí o rural. Fiádevos dun mínimo de rigor á hora de analizar os datos. Pois, se alguén tuvera interés, obviamente, va claro. Pero digo, no ano 1950, 8 de cada 10 cidadáns galegos vivían no medio rural e desa poboación rural o 90% traballaba na agricultura, o cal facía que o 70% do emprego total de Galicia, da poboación ocupada total de Galicia, estaba no sector agrario. Ben, esa realidade mudou de forma radical nos últimos 60 anos. O núcleo desas mudanzas, non digo a explicación última, pero o núcleo desas mudanzas no rural foi a caída absolutamente acelerada que experimentou o emprego agrario. Concreto, No período 1950-2015 disminuiu o número de persoas ocupadas na agricultura galega nun 95%. Hoxe queda unha de cada 20 persoas que había no medio do século XX. Desas 825.000, as 45.600, que é as cifras nas que nos movemos en anos recentes. Iso levou a unha disminución paralela do peso do emprego total. Pasamos desas porcentaxes do 70% de emprego agrario ao 4,5% alineado coas medias europeas que temos hoxe. Só no período transcurrido da integración europea, as tres últimas décadas, a disminución foi casi do 90%. Hoxe queda aproximadamente un de cada 10 agricultores que había no momento da integración europea. Iso tuvo dous efectos que me interesa destacar aquí. Ese caída, eso que chamo a desagrarización tardía pero abrupta, porque aquí un proceso que nos países desenvolvidos de Europa se fora dando gradualmente ao longo de 2 séculos, aquí concentrouse en 60 anos. Ese axuste tan forte. Iso tuvo dous efectos que me interesa destacar. Por un lado, levou a un forte declive económico e demográfico das áreas rurais, acompañado da concentración cada vez maior da poboación, sobre todo no eixo atlántico, e ao mesmo tempo que perdía peso demográfico e económico o medio rural, asistimos a unha crecente desagrarización do medio rural. Foise reducindo fortemente o peso que ten no rural as actividades agrarias e forestais. O resultado é que, se miramos a realidade actual, hoxe o rural galego, aí poñemos a fonte, unha estimacións recentes do IGE con metodoloxía de Eurostat, pois hoxe o que podemos considerar áreas rurais en Galicia siguen ocupando as 4/5 partes do territorio, pero nelas só habita a cuarta parte da poboación. Por tanto, Galicia xa non é hoxe un país, unha sociedade dominantemente rural. Pero ao mesmo tempo, interésame destacar, quizá aínda máis, que o rural xa non é só nin principalmente agrario ou agroforestal. Desa poboación que reside no medio rural, ese 25% da poboación galega, a inmensa maioría sigue mantendo algunha relación coa propiedade ou o traballo da terra. Pero só unha minoría, o 15%, según os datos da Seguridade Social, só o 15% da poboación rural que traballa ten a súa actividade principal na agricultura e o sector forestal. Só o 15%. O resto traballan, sobre todo no sector servicios, pero tamén en actividades industriais e a construcción. Ben, a desagrarización do rural constatámola tamén noutros datos. É dicir, se miramos as fontes de ingresos dos residentes, a propia estrutura sectorial do produto e mesmo a xestión do territorio. Hoxe os agricultores, según os datos da enquisa de estruturas agrarias que se acaba de publicar, a do ano 2016, os agricultores só xestionan hoxe en Galicia o 30% do territorio. E del só o 21% utilizado para cultivos e pastos. Por tanto, tamén na xestión do territorio asistimos a unha desagrarización cada vez máis forte do medio rural. Neste sentido, e aquí tomo palabras prestadas dun amigo portugués, de Fernando Batista, que ele aplicou ao rural portugués, eu creo que é totalmente aplicable ao galego, o problema de fondo que temos, e isto é o que podemos chamar desestructuración do rural, é que o noso rural xa non é nin só, nin siquiera principalmente agrario, pero aínda non é outra cousa. Ou é moitas cousas, actividades económicas, tipos de residentes, demandas sociais sobre ese medio rural, moitas cousas sin organizar e sin articular. Do punto de vista en concreto dos incendios, eses procesos tuveron dúas consecuencias que me interesa destacar. Por un lado, levaron a unha forte reducción e un envellecemento cada vez maior da poboación rural, pero ao mesmo tempo que se mantiña a estrutura do hábitat sumamente disperso que históricamente se fora configurando en Galicia. De tal modo que o que fomos tendo é milleiros de aldeas cunha base demográfica cada vez máis débil, onde só queda un número moi pequeno de persoas maiores sin capacidade para xestionar o territorio circundante. Primeira consecuencia que me interesa destacar deses cambios socioeconómicos no rural. E a segunda é que eses cambios levaron a que a maioría da poboación rural e tamén a maioría dos propietarios das terras, que casi é o mesmo, porque todo galego e galega é propietario de terras, e se non será cando lle toque heredar, estou seguro que todos os asistentes estades prácticamente nesa situación, digo que a outra consecuencia que me interesa destacar é que esa poboación rural, a inmensa maioría da poboación rural dos propietarios das terras, desvinculáronse casi por completo da explotación e xestión desas superficies, porque a súa base económica, a súa base de supervivencia deixou de estar ligada ao aproveitamento desas superficies. Ben, esas tendencias globais esconden unha evolución sumamente desigual dentro do que chamamos o rural galego. Neste sentido, eu creo que hoxe, simplificando, non mostrar aquí unha tipoloxía superelaborada, podemos diferenciar e debemos diferenciar tres Galicias rurais. Por un lado, temos as áreas rurais do eixo atlántico e outras comarcas periurbanas, basicamente baixo efecto dos núcleos urbanos próximos. Segundo lugar, temos a Galicia central, ou Galicia interior, basicamente as comarcas da metade norte de Galicia cunha base agraria, sobre todo gandeira, relativamente sólida e que en moitas delas se acompaña de cabeceiras comarcais con certa dimensión e que contribúen a soster demográficamente a zona. E finalmente temos as zonas de montaña. Aí menciono as máis importantes, que é aquí onde se observa un despoboamento máis acentuado e dificilmente reversible. É importante ter en conta as tres Galicias rurais, porque moitas veces cando se fala do rural, dase unha imaxe que se corresponde só á zona de montaña. Esta idea de xa non queda ninguén, non hai posibilidade de ninguén que xestione o territorio. Isto poderíamos ilustrar con moitos datos, pero optei por uns simples: densidades de poboación. Aí tedes os datos sobre as densidades de poboación a nivel municipal en Galicia no ano 2014. Dependendo onde cortemos os intervalos, vai nos sair o de montaña un pouco máis extenso, pero teríamos o que está máis claro, é o que sería máis estrictamente de montaña. Aí as densidades de poboación están por baixo de 12,5 habitantes por kilómetro cuadrado. No outro extremo temos o eixo atlántico e outras áreas urbanas, sobre todo no entorno de Ourense e en Lugo, quedase reducido que é o concello capital da provincia, o que está en tono máis oscuro. E o resto quedaría nesa Galicia central e interior, aínda que eu creo que habería que acotar máis o que máis propiamente podemos chamar a Galicia central e interior, cos rasgos que eu comentaba, sería sobre todo o que temos no interior da provincia da Coruña, o interior da provincia de Lugo e o Deza. Esta parte de Ourense é un mundo un pouco máis complicado, que se queredes comentamos despois, non? Por exemplo, pensando no Ribeiro, estou pensando no Ribeiro, ou comarcas limítrofes. En todo caso, tres Galicias rurais, non? Hai un fenómeno concreto, íbame saltar isto para non pasarme demasiado tempo, pero comento aquí, hai un fenómeno concreto que cada vez está adquirindo maior relevancia e que contribúe enormemente a esa diferenciación dos territorios rurais. E é a magnitude cada vez maior dos fluxos de mobilidade diaria entre o lugar de residencia e o lugar de traballo, que leva a que moitas áreas rurais, non só no eixo atlántico, principalmente no eixo atlántico, pero non só, se teñan convertido basicamente en espacios residenciais. Aquí tedes datos que son sobre eses fluxos de mobilidade diaria obtidos do censo de poboación do ano 2001, que estou vendo aquí a Pepe Constela, e creo que algo traballaran neste, porque está tomado dun informe do Instituto Galego da Vivenda e do Solo a partir dos datos do censo de poboación de 2001. Ben, eses tendencias ou eses cambios no medio rural levaron asociadas modificacións importantes nos usos da terra. Casi me vou saltar o que era a situación histórica, simplemente destacar, como é sobradamente coñecido, que en Galicia o espacio propiamente agrario, cultivado ou dedicado a prado de forma continuada, sempre foi moi limitado, alrededor do 25% do territorio, e o 75%, esta situación encontramos aínda a mediados do século XX, o 75% restante eran terras de monte, pero un monte moi diferente ao que coñecemos hoxe. Un monte obxecto dun aproveitamento diversificado que cumpría moitas funcións para as explotacións agrarias, o cal facía que realmente, se tomamos un concepto amplio de espacio agrario, en Galicia había unha pouco máis de 600.000 hectáreas dedicadas de modo continuado a cultivos e pastos, pero había máis de 900.000 hectáreas, é o que contabiliza o censo agrario de 2000, do ano 62, o primeiro que se fai en España. A iso había que sumar 900 e pico mil hectáreas que eran do obxecto de pastoreo polo gando. Co cual, nun concepto amplio de espacio agrario, diríamos que estes aproximado a 1,5 millóns de hectáreas, ou andaba ao redor desa cifra, que era a mitad do territorio galego. Obviamente, nese monte, polos aproveitamentos de que era obxecto, non se acumulaba moito mato, por lo tanto, non era un problema do punto de vista dos incendios. Ben, eso cambiou de forma tamén radical nos últimos 60 anos. Simplificando, hai tres grandes procesos. Dase un retroceso considerable do espacio agrario, en gran medida polo abandono dos usos tradicionais do monte, e tamén porque boa parte das terras de cultivos e pastos das explotacións agrarias que desapareceron quedaron abandonadas ou ben foron dedicadas á produción forestal. En todo caso, hai un retroceso moi forte do espazo agrario. En paralelo, unha forte expansión da superficie arborizada, a superficie plantada con árbores, e un aumento máis forte das superficies abandonadas. Se nos fixamos nas tendencias máis recentes, isto está tomado dun estudo publicado por dous colegas, un deles, desgraciadamente, falecido, Rafa Crecente, dous colegas do campus de Lugo, analizando a evolución, eles analizaron en concreto a evolución nesas 2 décadas, 1975-2005, o que sai en liñas xerais a continuidade das tendencias anteriores, que estas tendencias proseguiron nas dúas últimas décadas, con algunha variante, é dicir, seguiu disminuindo a superficie de cultivos e pastos. A novedade é que os datos mostran unha reducción da superficie de mato e aumenta novamente aínda máis a superficie arborizada e expándese en termos relativos, aínda en maior medida, o que podemos chamar superficie urbana, ocupada por infraestructuras e áreas urbanizadas. O resultado é o panorama que encontramos hoxe dos usos do solo, que simplifico neses flashes e sin cadros, pero que tamén, o que este interesado, dígolle como están calculados. Dos casi 3 millóns de hectáreas que ten Galicia, a superficie agraria utilizada, isto de cultivos e pastos, limítase, son datos do ano 2016, da enquisa de estruturas agrarias de 2016, limítase hoxe en Galicia a 620.000, é dicir, o 21% do territorio, que é a mitade da media española e europea. É dicir, aquí, o territorio ocupado para producións agrogandeiras é a mitade en números redondos da que se dá en España e no conxunto da Unión Europea. Se quitamos os terreos urbanizados, ocupados por infraestructuras e outros, quédanos as terras de monte, que en números redondos ocupan 2 millóns de hectáreas. Entre 1,4 millóns, según como poñamos o listón de que consideramos arborizado, están arborizadas, pero esta cifra a veces cáusame malos entendidos ou disgustos cos meus amigos enxeñeiros de montes, pero que non sexa así, pero o que destaca desa superficie arborizada, só unha parte pequena, no mellor dos casos 300.000 hectáreas, están realmente ordenadas e obxecto dunha xestión silvícola. Se eu me remontara aos datos a publicación onde se intentou facer un análise disto máis rigurosa, que é aquela de Monte Galego en cifras, é certo que era a principios da década 2000, pero o panorama que daba era moito peor aínda que isto. En todo caso, a maior parte desa superficie arborizada non está xestionada e non é obxecto realmente dun aproveitamento silvícola. É obxecto, digamos, un crecemento natural coa riqueza que nos dá a natureza. E quédanos de 600.000 a 1 millón de hectáreas ocupadas polo mato, que hoxe son terras que podemos asimilar con total ou casi totalmente abandonadas. Resumindo, o problema que temos é que casi a mitad do territorio galego corresponde a terreos de mato ou ben terreos arborizados que non son obxecto dunha adecuada explotación silvícola e onde crece de modo incontrolado a vegetación. E isto non o digo só polo que indican as estadísticas. Casi estaba tentado de contar unha anécdota persoal. Eu son dunha zona do interior de Ourense das que máis sufre este abandono. Na miña aldea, eu vía desde ali, están as zonas lindantes co Miño, vía non só todas as outras aldeas da parroquia, son vía do outro lado do río, Nogueira de Ramuín e tal. A medida que foi pasando o tempo, tuvemos un incendio moi forte no ano 90, non no 89, no 90, a medida que foi pasando o tempo, e agora os meus fillos xa non lles podo indicar onde está a casa dos tíos nun pobo limite. Dicir, vai crecendo a vegetación de forma incontrolada, incluso a vegetación arbórea, sin que ninguén se preocupe siquiera de sacar rendimento económico a esas árbores que están crecendo. Perdona desta excursión polas vivencias persoais. Tamén neste aspecto dos usos do solo, existe o panorama global, encontramos grandes diferencias que de novo podríamos resumir na existencia de tres Galicias rurais, que non se corresponden exactamente, pero en liñas xerais son bastante similares coas que antes comentaba. En concreto, isto está tomado do traballo de Rafa Crecente e Corbelle, establecer unha tipoloxía das parroquias galegas segundo as tendencias dos usos do solo do ano 85 ao ano 2005. É sobre as tendencias, pero, aínda que o que mostran é a película deses 20 anos, en gran medida tamén se corresponde coa foto actual. É dicir, esas tendencias marcan en boa medida a realidade que temos na actualidade. Ben, o que encontramos aí é tres, no que é os usos do solo, tres grandes Galicias rurais. En branco temos o rural urbanizado e forestado, zonas con fortes densidades de poboación, un hábitat moi disperso e confluindo cun forte peso da superficie arborizada. No outro extremo, en oscuro, os dous tonos máis oscuros correspóndense co rural abandonado. Matizando, onde teñen maior peso as frondosas ou onde o que domina de forma absoluta é o mato. Vedes que coincide en gran medida coa zona de montaña. E finalmente temos o que denominaron estes colegas o rural activo, que son aquelas áreas onde neses 20 anos aumentou a superficie agraria utilizada, sobre todo pola transformación de monte en pastos, e onde a superficie agraria utilizada ocupa unha porcentaxe relativamente alta do territorio, que vedes que principalmente interior da Coruña e de Lugo, e esténdese para unha zona a Limia, en Ourense, pero é casi unha excepción dentro desta provincia. Ben, aínda que forma parte da problemática xeral dos usos do solo, hai un fenómeno especial que merece especial atención e que ten que ver con esa desorde territorial e, en concreto, cos cambios no uso do solo, que a expansión e a desorde cada vez maior da interface urbano-forestal. A ausencia dunha ordenación efectiva dos usos do solo, non me refiro a leis e plans, deso estamos servidos desde, sobre todo na etapa autonómica. Me refiro a unha ordenación do territorio na xestión real e, por exemplo, na evolución real do edificado, de novas construccións, ou no cumprimento real de se hai unha lei que proíbe a forestación de terras agrarias, sobre todo na proximidade dos núcleos, que iso se cumpra. Pero ben, a ausencia dunha ordenación efectiva dos usos do solo, nese sentido que acabo de sinalar, favoreceu, por un lado, a forestación de terras agrarias moitas veces na proximidade dos núcleos de poboación e, ao mesmo tempo, a construcción desordenada de novas, non só casas, son instalacións empresariais, con moita frecuencia no medio ou na proximidade do monte. Dito de forma gráfica, esa ausencia dunha ordenación efectiva dos usos do solo fixo que o monte fora avanzando cara ás casas, cara aos núcleos de poboación, e ao mesmo tempo as casas e as naves industriais avanzaran cara ao monte. Calquera que coñeza a área de Vigo, Nigrán, Bayona, sentirase totalmente identificado co que aquí figura. En todo caso, o resultado foi a configuración dunha interface urbano-forestal cada vez máis extensa e con maior acumulación de combustible. Explosiva. Explosiva cando se dan condicións meteorolóxicas desfavorables. Aquí tomo datos dun estudo recente donde participa unha colega da facultade, Marisa Chas, que non sei se estaba, onde se intentou facer unha estimación da interfaz urbano-forestal en Galicia. Eu remítome aos datos que se recollen neste estudo. Según eles, esta interface ocuparía en Galicia ao redor de 250.000 hectáreas, o 8,3% do territorio, e nesas áreas da interfaz urbano-forestal o que máis relevante é que están o 70% das construccións. Por lo tanto, vive a maioría da poboación. E onde se localiza? Cando miramos a distribución xeográfica, tomando a porcentaxe da superficie de cada parroquia onde teñen maior peso a interfaz urbano-forestal, obviamente, sobre todo témolo na Galicia no rural urbanizado e forestado. Ese tercio occidental, aínda que este é un problema disperso que afecta precisamente pola propia dispersión do hábitat, témolo disperso por todo o territorio. É dicir, pode haber parroquias onde esa interfaz supón unha parte pequena do territorio parroquial, pero iso non significa que os núcleos que hai están todos rodeados xa hai coa proximidade das árbores. Ben, isto que estuve contando, que ten que ver cos incendios? Porque eu podría estar inventándome aquí unha película do rural que se entra en declive, pode nos parecer mal. Bueno, cando analizamos os datos sobre a distribución xeográfica da superficie queimada en Galicia, e seguramente os datos que eu tomei non son os máis adecuados, e nesta sala haberá persoas que dispoñen de información estadística máis mellor. En concreto, o que tomei son a partir de publicacións do Ministerio da Agricultura, datos sobre a superficie queimada na última década, década dos 2000, e sobre os grandes incendios nese período. Bueno, tomando estes e outros datos que consultei, pero que non recollín en mapas, simplificando, o que nos mostran eses datos é que das tres Galicias rurais, o problema dos incendios vense concentrando en dous tipos de zonas. No rural urbanizado e forestado, esas áreas costeiras e periurbanas, onde confluen altas densidades de poboación, hábitat disperso, as casas medrando cara ao monte e, ao mesmo tempo, un predominio no uso do solo das árbores, da superficie arborizada. E, por outro lado, véñense concentrando, e cunha lógica diferente dos incendios, no que chamamos, ou no que podemos chamar o rural abandonado. Mentres que no extremo contrario, se miramos os municipios menos afectados polos incendios, estes coinciden sobre todo co rural activo, o sea, principais áreas gandeiras da metade norte de Galicia, onde hai un maior uso, un maior aproveitamento agrogandeiro do territorio, e tamén nas comarcas do tercio norte de Galicia cunha forte especialización forestal. Áreas produtoras de eucalipto con masas relativamente ordenadas. Non pretendo con isto atribuir o mapa da superficie queimada ou o mapa dos grandes incendios nesa década en Galicia todo a estes factores. É evidente que os factores climáticos son aquí un papel fundamental. Eu vin hai poucos días unha investigación recente que fixera, non lembro quen, pero era un grupo de investigadores galegos que era sobre as horas de sol que houbera nas distintas zonas de Galicia, creo que era no último ano. E cando un miraba ese mapa, coincidía casi calcado co este mapa dos incendios. Por lo tanto, aquí hai un feedback complexo entre factores estruturales, como acabo de comentar, factores climáticos, que tamén condicionan a propia asentamento da poboación no territorio. Entón, non pretendo decir, pero sí se observa unha clara correlación entre uns e outros datos. Ben, chegados aquí. Faltan cinco minutos para as dúas aproximadamente. Bueno. Eu que me. Entón, vou máis rápido na parte que a mí debía ter máis interés, que a propositiva. Ben, chegados aquí, a pregunta, citando ao clásico, sobre todo en certos ámbitos políticos, sería: que facer? Bueno, que se. Eu aquí distinguiría, e seguramente non vou dar grandes cousas orixinais, pero eu creo que habería que distinguir o que é urxente do que é importante. Partindo desta situación, o máis urxente, na miña opinión, é avanzar na aplicación efectiva das medidas de prevención estructural, de control da vegetación, que xa están establecidas na normativa ou cos cambios que se queiran. O que me preocupa é que se avance na aplicación. Seguramente haberá que ir a unha aplicación moito máis selectiva e afinada, creo que o José comentaba antes, eu teño escoitado a outros expertos na materia, seguramente, pero o importante é que se avance no cumprimento efectivo. Especialmente no que son as faixas ou as franxas de protección das casas e instalacións empresariais e as vías de comunicación. Isto é fundamental e é urxente porque, entre outras cousas, permitiría liberar medios de extinción para atacar realmente os incendios forestais e non ter que concentrar inmediatamente. En Vigo, que fixeron os medios de extinción, pouco ou moitos que había? Defender as casas, incluído o cuartel da Guardia Civil de Bayona, que tamén está construído no medio do monte. E digo esta anécdota para ver como temos chegado a unha situación de certa irresponsabilidade colectiva. Entón, isto é o máis urxente. Pero importante, pensando nun horizonte de medio e longo prazo, é lograr unha mellora, unha transformación sustancial no ordenamento e xestión das terras de monte e, de modo global, do territorio rural. Porque, insisto, que a óptica adecuada para abordar o problema hoxe dos incendios non é a sectorial forestal, é a rural territorial. No fondo, a abordaxe destas cambio no ordenamento e xestión do territorio rural debería formar parte dun obxectivo máis amplio, que é configurar un novo rural, un rural posible, adaptado á Galicia do século XXI. Como parte diso, no que son as terras de monte, eu creo que son dos que defendo que necesitamos reconstruir un uso diversificado, un uso das terras de monte. Pero non para volver a ningún pasado. Os que temos certa idade e nos criamos nunha aldea, cando escoito idealizar o que eu vivín a finais dos 60, saco a pistola. Non? Entón, non estou falando de ningún retorno pasado, pero sí necesitamos reconstituir un uso diversificado das terras de monte adaptado ás demandas actuais da sociedade. E nese uso diversificado teñen que ter cabida usos moi diversos. Non os cito todos, podedes velo aí. Eu creo que ten que haber desde a produción de madeira de especies de crecemento rápido para alimentar, nutrir de materia prima determinadas industrias moi potentes no sector, pero tamén para madeiras de calidade, para a industria de moble, para a gandería extensiva e para outra serie de funcións e de producións que se poden obter en concreto nas terras de monte. Sí é importante ter unha en conta: dentro desas funcións que poden cumprir as terras de monte, unha gran parte delas implican producir bens e servizos para o mercado. E esas funcións teñen que ser retribuídas polo mercado. Por lo tanto, ben sexan os propietarios ou outras persoas ou empresas con proxectos para levar a cabo, teñen que ser capaces de elaborar produtos con saída ao mercado. Un pode dar un apoio público puntual, pero non xerar unha actividade meramente artificial baseada no subsidio público. A situación é distinta noutro tipo de funcións cada vez máis demandadas pola sociedade, como son as, sobre todo as de tipo ambiental e as que eu denominaría de tipo social, aínda que no fondo son unha extensión das anteriores. Estas son funcións que non remunera o mercado. En termos económicos, e María sabe moito máis que min disto, son bens públicos. Por tanto, non son retribuíbles polo mercado. Consecuencia é que estas teñen que ser retribuídas polo conxunto da sociedade. Pero non como axudas aos pobriños rurais ou estes propietarios de montes, porque mira tú, non dan pa. Non, é a forma en que o conxunto da sociedade, nos países civilizados, atende obxectivos que non atende o mercado e retribúe funcións que non retribúe o mercado. En todo caso, hai un principio básico que eu repito moito cando falo do rural en xeral e do futuro rural galego, un principio básico que me parece necesario non esquecer. Todo o que queiramos que produzan as terras de monte e en xeral o noso medio rural ten que ser pagado por alguén. E, por lo tanto, ten que responder a unha demanda social real. Non valen nin os usos impostos aos propietarios sin unha adecuada retribución, pero en sentido contrario tampouco alternativas puramente voluntaristas que non conten con viabilidade económica e que non teñan tampouco unha demanda social de certa entidade que permita que existan pagos públicos por esas funcións. Estas consideracións xerais que estou facendo agora, completas, teño moito interés en completalas co que vou comentar agora e despois, se teño que cortar, o das propostas concretas preocúpame menos. O que quero referirme aquí é o seguinte: bueno, si é desexable esa evolución cara a un uso diversificado, multifuncional dos montes, onde se combinen estas distintas actividades de modo ordenado, ben, iso que relación ten cunha revitalización demográfica e socioeconómica das áreas rurais? É imprescindible que se produza, que volva a medrar a poboación de determinadas áreas rurais para que isto se poda dar, e en sentido contrario, isto asegura que se dé esa revitalización. Ben, se eu dixera o que a min me gustaría, poño aí, para min o desexable é que esa mellora do ordenamento e xestión das terras de monte, en xa do espacio rural, se acompañe de, se apoie en e sexa unha base para a revitalización demográfica e socioeconómica das áreas rurais. O ideal para min sería que as dúas cousas foran paralelas. Pero hai que ter moi claro que no contexto actual a relación entre os dous procesos, adecuada xestión do territorio, revitalización demográfica e socioeconómica das áreas rurais, é moi complexa. Históricamente non era así. Até mediados do século XX había un vínculo moi estreito entre poboación rural e espacio rural. Os habitantes de cada zona, en Galicia, de cada parroquia, porque o noso mundo acabábase prácticamente na parroquia na que vivíamos. Históricamente, os habitantes de cada parroquia, que eran na súa inmensa maioría agricultores, tiñan a súa base económica no aproveitamento do espacio agroforestal circundante. Consecuencia, a poboación residente condicionaba de forma decisiva que sucedía con ese espacio. Pero isto, en Galicia e en toda Europa, nos últimos 60 anos, cambiou de forma radical. O que asistimos é unha separación cada vez maior entre poboación rural, persoas que residen nun territorio, e espacio rural, a xestión de que é obxecto ese territorio. De tal modo que non hai unha relación directa e mecánica hoxe entre despoboamento e abandono de terras, e tampouco, en sentido contrario, unha relación mecánica entre dinamismo demográfico e mesmo socioeconómico de áreas rurais e adecuado aproveitamento das superficies. Non sei se me estou facendo explicar ou vai demasiado. Como mellor se ve é mirando certas situacións extremas que podemos encontrar en Galicia, algunhas claramente, e outras se non é en Galicia, en territorios relativamente próximos. Hoxe, mirando os casos extremos, hoxe é posible ter un espacio rural, un espacio, en concreto agroforestal, razonablemente aproveitado, coexistindo cun casi completo despoboamento. Que sucede neses casos? Que o aproveitamento das terras é realizado principalmente por persoas ou empresas que non residen, polo menos non residen de modo permanente na zona. En Galicia empezamos a ter algúns exemplos, pero como isto ao mellor pode sonar un pouco raro, o mellor exemplo que se me ocurre é dun territorio relativamente próximo a Galicia de especialización cerealeira, que é Tierra de Campos. Cando tú vas por Tierra de Campos, non ves prácticamente terras abandonadas, sigue se cultivando todo con cereal. Ahora, non ves a ninguén. Os titulares desas terras e os que traballan é unha actividade que necesita unha carga de traballo pequena e en determinadas épocas do ano, viven na súa inmensa maioría en Palencia e en Benavente. Entón, Por un lado, podemos ter ese tipo de situacións. No extremo contrario, encontramos, e de aquí sí que temos moitos exemplos en Galicia, sobre todo nas áreas periurbanas, temos áreas rurais cun importante dinamismo demográfico, ao tempo que un completo abandono do espacio agrario e forestal. O que ocurre aquí é que son áreas que se convertiron en espacios esencialmente residenciais ou onde viven persoas que traballan en empresas locais pero noutras actividades. Por lo tanto, os residentes están totalmente desvinculados da xestión das superficies. Ben, desto, aos efectos do que me interesa comentar aquí, podemos extraer algunhas consecuencias cara ao futuro. Primeiro, repetindo de que para mí o desexable que os dous procesos, revitalización demográfica e socioeconómica das áreas rurais, mellora do ordenamento e xestión das superficies do territorio rural, o desexable que os dous procesos vayan paralelos, pero, sendo realistas, temos que ter claro que a revitalización das áreas rurais, demográfica e socioeconómica, por sí mesma non asegura un adecuado ordenamento e aproveitamento do territorio, un aproveitamento productivo das terras. Non é condición suficiente. E, en sentido contrario, non sempre é condición necesaria. Sería posible pensar, por exemplo, pensemos na Mezquita, na Gudiña, unha mellor aproveitamento do territorio pasa porque volvan a ter os habitantes que, non os que tiñan mellor no século XX, pero un habitante moito maior. O mellor, se ligamos as dúas cousas, estamos plantexando un obxectivo que vexamos como irrealizable, condenado a melancolía. Neste sentido, formulo unha cuestión en voz alta, que pode parecer provocadora, pero nesas comarcas cun despoboamento máis acusado e dificilmente reversible, non será inevitable aceptar que a xestión do territorio no futuro vai ser realizada en gran medida por persoas ou empresas non residentes permanentemente na zona? Non digo multinacionais con sede en Beijing, é dicir, claro, por exemplo, que vivan en Verín, que se desplacen diariamente. Porque eso complementado coa xestión pública de amplios espacios naturais protegidos. É algo que tenemos que asumir o conxunto da sociedade, no noso caso a sociedade galega, como unha responsabilidade colectiva. Porque se non é así, é unha pregunta que me fago, e para mí non é óptimo, pero quen vai xestionar eses territorios? E a terceira consecuencia para o problema dos incendios é que en calquer caso, esa separación crecente entre poboación rural e espazo rural ten unha consecuencia que me interesa destacar e que afecta a todo tipo de comarcas. E é que a movilización e o ordenamento productivo das terras vai exixir conciliar e encontrar un novo equilibrio, conciliar os intereses e encontrar un novo equilibrio entre tres colectivos que até mediados do século XX prácticamente se identificaban, pero que hoxe cada vez coinciden menos e no futuro van coincidir menos. Cales son os tres colectivos? A poboación que reside na zona, os propietarios das terras desa zona e as persoas ou empresas interesadas no seu aproveitamento desas terras. Estes tres colectivos cada vez coinciden menos. Por lo tanto, nas políticas que se adopten no futuro é necesario ter claro que será necesario encontrar un novo equilibrio e unha adecuada articulación entre eses tres colectivos. Vou ir acabando xa. 5 minutiños. Bueno, todo o que antes tratei de perfilar, que é desexable ir cara a un aproveitamento máis diversificado, multifuncional das terras de monte, eso para min forma parte do que? Establecer obxectivos. E cada vez eu doulle máis importancia non ao que, ao como. Como avanzamos, aínda que sean pasos pequenos, cara eses obxectivos. Por ben, no caso galego, para os problemas que estamos comentando, se queremos avanzar desde esa formulación de obxectivos sobre o ordenamento desexable do territorio rural para o avance na aplicación práctica, temos un condicionante fundamental, que é a estrutura da propiedade da terra. E máis aínda, ao mantenimento dun marco institucional en torno aos dereitos asociados á propiedade da terra que eu creo que cada vez é máis disfuncional. Aí tedes cifras sobradamente coñecidas, casi non vos canso, é dicir, Galicia, según os datos do catastro de rústica, a superficie rústica está dividida entre casi 1,7 millóns de propietarios, somos 2,7 millóns de habitantes, por lo tanto, vedes os que aínda non tedes terras, tranquilos que acabaredes heredando, 11,4 millóns de fincas, de parcelas, bueno, Unha enorme pulverización na que non me vou estender. Si nos referimos en concreto ás terras de monte, realmente temos tres tipos de superficies de monte que teñen problemáticas moi distintas e, por lo tanto, requiren tamén medidas distintas. Normalmente distínguese monte de propiedade particular, monte veciñal. Eu creo que eu dentro do particular distingo dous subtipos, se queredes. En primeiro lugar, temos as terras de monte particular que están integradas en explotacións agrarias. Este é un conxunto que históricamente tiña moita importancia, cada vez ten menor pola desaparición de explotacións. Hoxe, isto veñen sendo unhas 240.000 hectáreas. Este tipo de superficies ten un gran problema, que é a enorme división da propiedade e a enorme fragmentación parcelaria. Desde logo, en zonas como casi toda a provincia de Ourense, a parte noroccidental da provincia de Ourense, onde se dividiron todos os montes veciñais que había históricamente, o grau de pulverización da propiedade do monte particular é maior que o da superficie cultivada. Pois non será que a min as que me tocaron eran das peores. Pero non, máis alá da brincadeira, eu vendo ali as zonas, a división é maior. Este é o gran problema. Frente a iso, estas superficies teñen unha ventaxa, pensando no futuro, e é que a movilización productiva das terras pode ser realizada por agricultores en activo e persoas que siguen residindo ali. Segundo lugar, temos as terras de monte particular que pertencen a propietarios non agricultores, o conxunto máis numeroso. Eu estimo en 1.200.000 hectáreas aproximadamente, casi o 40% do territorio galego. Estas superficies teñen dous grandes obstáculos para unha adecuada xestión e aproveitamento. O mesmo problema que comentaba antes, de división da propiedade, pero a iso súmase que a maioría dos propietarios están totalmente desvinculados da xestión desas superficies. En Galicia é moi pequeno o colectivo de silvicultores profesionais. E deses dous problemas derívanse enormes dificultades cara ao futuro. Dificultade para constituir unidades de produción viables, que teria que ser a través da agrupación das fincas dun elevado número de propietarios, e ao mesmo tempo a debilidade do segmento de silvicultores profesionais, que son os que poderían mobilizar, actuar como axentes catalizadores para a xestión de territorio, aínda que non fora da súa propiedade. Finalmente, temos os montes veciñais en man común, que ocupan alrededor do 23% do territorio galego. Esos son datos do rexistro da Consellería. Son unidades en xeral de elevado tamaño, sin problema de fragmentación parcelaria. Os seus problemas están, por un lado, no marco normativo e institucional e, sobre todo, na debilidade da base sociodemográfica da maior parte das comunidades de montes veciñais. Debilidade, ben porque queda pouca xente ou porque temos montes veciñais tamén moitos no rural urbanizado e forestado. Debilidade porque a inmensa maioría deses comuneiros teñen unha vinculación co aproveitamento do monte limitada. Ainda que hai en ese rural urbanizado e forestado onde temos os millores exemplos de comunidades que funcionan de forma magnífica, pero non quere dicir que todas, por desgracia, sexan así. Unha nota adicional sobre, e xa agora sigo evocando, sobre a propiedade. Eu sempre escoito en Galicia decir: en Galicia casi non hai propiedade forestal pública, polo tanto, isto é moi difícil actuar. Ben, é certo. A superficie forestal de propiedade pública en Galicia é casi insignificante. Aquí recollo datos da propia Dirección Xeral de Ordenación e Producción Forestal, creo que no documento previo ao novo plan forestal. Efectivamente, podes ver aí que a superficie forestal de propiedade pública é casi anecdótica. Pero non ocorre o mesmo coa superficie forestal de xestión pública, si temos en conta, sobre todo, os montes veciñais que están xestionados pola Xunta de Galicia a través de convenios ou antigos consorcios que siguen vixentes hoxe. Sumando todo eso, temos algo máis de 300.000 hectáreas, 15% da superficie forestal, e aí está alrededor do 40% da superficie dos montes veciñais. Xa sei que isto agora está en cuestión de canto vai quedar ou non, pero en todo caso, até agora, sí que houve unha palanca de actuación directa desde a Administración sobre unha parte notable deste superficie forestal. Por tanto, propiedade pública moi pouca, sí. Propiedade de xestión pública é un conxunto moi relevante. E acabo xa. Aquí traía a continuación proposta, pero despois, se hai o debate que teremos a máis mañá, pues, se há lugar, saco máis en concreto. Algunhas propostas de actuación trataba de detallar tanto para os distintos tipos de superficies. Pero voume quedar simplemente cos tres elementos transversais que eu creo que deberían impregnar esas medidas cara ao futuro. De entrada, eu creo que temos que tomar conciencia. que o marco institucional e o modelo de xestión de terras que temos en Galicia nos leva a problemas moi fortes e cada vez vai nos levar a problemas máis fortes. E non podemos pretender cubrir con fondos públicos as ineficiencias da xestión privada de determinados recursos. O cual non quere dicir que non teñan responsabilidade os poderes públicos, pero non podemos seguir. Outras cousas, non imos seguir tendo o mesmo volume de fondos da Unión Europea para seguir alimentando o dispositivo de extinción e ao mesmo tempo facer política forestal. Entón, eu creo que necesitamos tomar conciencia diso e, por lo tanto, é imprescindible algo que non afecta só ao monte, senón en xeral ao territorio no medio rural galego. Necesitamos unha reforma estructural. Eu repito moito isto, e a reforma agraria a veces sona como escandaliza moito, e a ver, neste caso o termo agrario non sería o máis pertinente. En todo caso, necesitamos unha reforma adaptada ás necesidades actuais do medio rural e do conxunto da sociedade galega. Unha reforma que non se centre na propiedade, que non toque o que é a distribución da propiedade, pero sí entre, e eu creo que ten que entrar en algún caso de forma contundente, nos usos da terra e, por tanto, nos dereitos asociados á propiedade. Nese sentido, os tres elementos para min centrais desa reforma estructural sería un ordenamento efectivo, non só no papel ou nos planos. Non me canso de repetir isto, porque moitos anos vendo planos e leis. Un ordenamento efectivo dos usos do solo, que implica actuar sobre os dereitos asociados á propiedade da terra. Porque implica dicir, tú, cada un coas súas terras non pode facer o que quere. E isto hai que asumilo do punto de vista social, non? Isto sería o primeiro elemento. O segundo, necesitamos configurar, tanto no marco normativo como nas políticas aplicadas, un novo equilibrio entre os propietarios e os usuarios actuais ou potenciais das terras. Un novo equilibrio onde se priorice a movilización productiva e o uso adecuado das terras, de acordo con esa ordenación citada antes, pero se priorice o adecuado aproveitamento das terras sobre os dereitos de propiedade daqueles que non as utilizan. Non dos que utilizan, obviamente, de forma adecuada as súas terras. E o terceiro, isto que pode sonar como un pouco máis forte do segundo, pero eu creo que a sociedade galega, eu son dos convencidos que hoxe está moito máis madura do que a veces se cree desde certas responsables políticos para aceptar isto, e despois do que pasou en outubro está máis madura para aceptar ese tipo de cousas. E o terceiro principio pode parecer moi obvio, e é que, establecido eso, necesitamos que as diferentes políticas públicas, os diferentes incentivos e apoios públicos estén alineados con esa ordenación e con esos obxectivos. Non vai a ser que sigamos enchendo o Diario Oficial de Galicia de novas leis, de novos mecanismos maravillosos. Podemos dedicarnos unha temporada a algúns, os que se dediquen profesionalmente iso, a facer plans de ordenación forestal ou plans de ordenación urbana que den lugar a PowerPoints. E ao mesmo tempo sigamos tendo, como hai exemplos nas últimas décadas e aínda recentes, sigamos tendo determinadas liñas de incentivos públicos que van xusto na dirección contraria do que supostamente establece unha lei. Entón, isto que pode parecer moi obvio, eu resalto como un terceiro elemento transversal. Xa digo que ao final, pero xa abusei bastante, ao final recollía propostas concretas, que son capaz de facer propostas concretas, non porque teña todas as solucións, aplicando isto aos distintos tipos de superficies, pero creo que xa abusei bastante de todos vos, e en especial da moderadora, que non me pegou ningún toque para lembrarme que me pasara de tempo. Nada, moitas gracias. Pois moitísimas grazas, Edelmiro, pola túa ponencia. Aínda que son as 2:15, ao mellor hai algunha pregunta candente. Tamén vos digo que hoxe podemos pola tarde, cando retomemos a sesión, a última hora, falar máis deste tema e de outros que se debatirán mañán. Pero quería non deixarvos ca palabra, e se hai algunha pregunta que de inmediato vos gostaría formular a Edelmiro, xa que o temos aquí, pois adiante, pois 5 minutiños máis e despois imos a xantar, se parece adecuado. Non sei se hai algunha. Porque realmente non deixaches a ninguén indiferente, eh? No, eu creo que estamos ante un exemplo de que o urxente está por encima do importante, en todo caso. Algunha cuestión? Pois, só remarcar que Edelmiro encantoume, aparte da ponencia, como viste, de ser unha persoa que presenta moi ben, moi claro. Encantoume a túa observación de que realmente os problemas solucionanse moitas ocasións considerando o seguinte: a vaquiña polo que vale. O que decías ti de que realmente, se queremos concienciarnos e solventar estes problemas, temos que pensar que todos os bens e servizos que se producen teñen que ser valorados e teñen que ser considerados. Che quería preguntar se en que perspectivas ves ti de futuro para que se levara a cabo, pois, precisamente iso, de que todos os bens e servizos que se producen sexan valorados. Así, de maneira breve, xa nos imos. Eu creo que vai depender máis que nunca da sociedade galega e parece parecer que é unha resposta moi xenérica. No seguinte sentido, eu creo que nos últimos 30 anos estuvemos eludindo problemas que tiñamos, concreto no medio rural, porque tuvemos un fluxo de fondos públicos da Unión Europea, é dicir, os que nos correspondían, non é que nos chegara máis do que, pero que permitían cubrir con fondos públicos cousas que terían que ser feitas por actores privados naquelo que depende deles. Non? Eu creo que iso, por desgracia, a mí gustaríame outra Unión Europea onde houbera un orzamento federal que non fora 1% do PIB, pero temos a Unión Europea que temos. Por desgracia, eso, por exemplo, eso ten que ver directamente co que comenta María. Por exemplo, pensar en establecer de forma extendida pagos Natura 2000 en zonas forestais, utilizando únicamente os datos os fondos do futuro PDR, que será 2021-2026, non é realista. Eu creo. E xa me gustaría que poder decir que sí, e espero que considere que non é realista non quere dicir que non se pelee a fondo por lograr o maior volume de fondos para iso. E entón, a retribución pública daqueles bens públicos vai ter que ser asumida principalmente, digamos, no noso ámbito, en todo caso, con fondos que xeremos os propios cidadáns galegos. E depois, o que sí é posible, é dicir, moitos deses bens non son directamente retribuídos polo mercado, pero son producidos conxuntamente por outros bens que sí son retribuídos polo mercado. Isto que pode sonar moi de economista, vaya rollo que soltou ahora. Estou pensando no seguinte. Zonas naturais protegidas. Por exemplo, Ancares ou Caurel, que hai un conflicto fortísimo se se declara ou non parque natural. Claro, se un di pechadas canteiras, e di, compensación pública, non hai. Nada. Entón, pois non. Entón, todo ten que vir de pagar os propietarios do ámbito público. O desexable que se les compense, digamos, aquelo e os que teñan o seu traballo nas canteiras, para que. Pero o desexable sería ser capaces de producir bens e servicios para o mercado ligados a eses valores naturais. De que estou falando? Pois desde o que vemos cando imos por parques naturais que están ben organizados por Europa adiante, incluso dentro de España, na zona dos Pirineos e algún en Asturias. Pois producción, revalorización de produtos agroalimentarios só porque son dunha zona de parque natural. E, por lo tanto, para os clase media, media alta europea que está disposta a pagar moito máis por eses bens, entón, ir xerando unha produción ligada a esa marca de territorio. Pode necesitar certo tempo. Ou as actividades de lecer, como espacio de lecer, espacio de turismo, pero un turismo non masificado, senón ligado a eses valores naturais. Entón, eu creo que se se van dando pasos nesa dirección, que se poden lograr resultados. Citaba o caso do Caurel porque solamente é o máis conflictivo dos que temos hoxe en Galicia, porque a mes entra o de pan para hoxe e fame para mañá, entra en xogo. É dicir, bueno, moi ben, parque natural, pero que pasa cos que están traballando nas canteiras? Entón, é evidente, e aplico de antes, todo o que queiramos que produza o espacio rural ten que ser pagado por alguén. Ou tense que facilitar que os propietarios e os residentes obteñan unha retribución adecuada por eses bens. Non sirve decir, como eu son moi concienciado por cousas ambientais, aprobo un plan de ordenación e usos para ao Caurel super restrictivo, sin compensar adecuadamente ni dar alternativas aos propietarios. Eu creo que se tomamos conciencia diso, sí que hai vía. Se seguimos esperando que o único é a ver se nos chegan máis millóns porque conseguimos facer, e que ao final non o faremos, porque haberá outro tipo de demandas que serán máis perentorias. E nese aspecto, creo que tamén teño algunhas que xa son manías coa idade. Por exemplo, non entendo por que en Galicia boa parte dos fondos de desenvolvemento rural os seguimos destinando a infraestructuras de comunicación no medio rural que teñen unha utilidade cada vez menor. Non digo que asfaltar todo o mundo, digo de asfaltar. Na miña aldea teñen asfaltado, e non un caso con cemento, camiños contra a opinión. dos veciños. Pero chegaba un momento da tal e había que asfaltar. Xa sei que isto pode sonar, pero crédeme, non é a visión dun urbanita que di: "Para que queredes eso?". O contrario, é dun rapaz da aldea que di: "Oye, o prioritario na miña parroquia non é que me sigades asfaltando máis camiños". E eu creo que eso tamén permitiría liberar recursos para estas cosas. Pero eu creo que é fundamental corresponsabilizarse, como todos somos propietarios, corresponsabilizarse do problema que temos e desde o ámbito público eu que pediría que se deixe de tratar a sociedade como unha sociedade infantil, en que non che podo decir isto igual que fas cos fillos, non che vou contar as noticias malas, que hai unha noticia tráxica na familia, se tes fillos pequenos, que temos fillos xa criados, pasamos por esa, oculta esa noticia, do bueno, pues, eu a veces teño a sensación de que, como dicían, me tratan como trataba eu os meus fillos, pero até os 8 anos, non agora que son maiores. Entón, este problema non che vou contar porque tú, ou senón vas te rebotar. Non, mire, temos un problema e no caso, e iso plasmas en cousas concretas, perdonade que me enrolle. En Nigrán, en Vigo, en Bayona, neste momento, calquer plan razonable, ben pensado, de ordenación diferente do territorio, pero moito máis restrictivo sobre onde se pode construir, tería unha acollida xeralizada. Claro que habría algún veciño que diga: "Joder, pois eu contaba que aí poder tal". Pero como a seguridade das persoas e das casas xa apareceu en primeiro plano, xa non é un problema de ordenación racional ou non do territorio, eu estou seguro, por tanto, eu non tería temor en ir con medidas relativamente fortes e correxir o problema que hai coa interface, digo, de Vigo, Bayona, pero podíamos, moitas outras comarcas de Galicia temos problemas similares. Bueno, pois imos pechar xa, aínda que teño dúas preguntas urxentes e importantes, as queren formular agora de forma super rápida, vamos ver se se poden contestar, se se contestan á tarde. Aquí hai unha e aí hai outra, sí. E con iso pechamos. Ah. Que comentou agora Edelmiro, eu veño do Concello do Interior, gracias. Do interior do macizo central, é un concello que está deshabitando e que ten o seu 97% do territorio ten unha figura de protección que é a Rede Natura. Curiosamente, temos unha das parroquias de máis incidencia de incendios de todo o país, de toda Galicia. Unha das eivas que nós detectamos ali é xustamente o que comenta Edelmiro. Por estar en Rede Natura, o Concello percibe 20.000 euros cada 2 anos para actuacións en Rede Natura e que non revirten nas dificultades que teñen os veciños a hora de xestionar os seus recursos. Teñen que facer ata 60 km para pedir un permiso de corta de leña para o uso da casa, non para vender, etcétera, etcétera. Entón, cal é a maneira, pois, de reverter todo isto que, bueno, creo que só é de vontade política, nada máis. Vamos a coller tamén esta segunda pregunta e con elo xa pechamos a sesión de preguntas. Que está aquí esta persoa de diante. Con lo cual he aprendido mucho y sobre todo nos pone a pensar un pouco cuáles serán as soluciones de futuro. Bueno, yo hablo portoñol, entonces no sé si es perceptible para todos. Antonio, fala portugués, que te entendemos. Entonces, se o mundo rural está desestruturado há 70 anos, ou seja, o início da estruturação do mundo rural está feita, começou há cerca de 70 anos, com um grande incremento nos anos 80, se muitos dos problemas que temos neste território do norte e centro de Portugal e na Galiza estão ligados a um minifúndio e, sobretudo, a um minifúndio de quem já não tem possibilidade de o tratar ou de o ocupar, não seria a altura de repensarmos o nosso regime de propriedade e, de facto, fazer a distinção que falas entre propriedade e gestão? Isto exige bastante coragem, não é uma coisa que se faça, porque senão já se teria feito, não teríamos 70 anos à espera e a ver isto acontecer progressivamente ou regressivamente cada vez mais. Mas se calhar era a altura para os países que têm este tipo de problema e sobretudo ligado aos incêndios florestais, porque pomos o desinteresse privado à frente do interesse e da proteção pública, se calhar pensarmos nisso, seria ou não? Bueno, temos 4 minutos, Edelmiro. Pero catro, eh? Ben. Brevemente no que pregunta David, simplemente decir, eu creo que moitas veces, a máis do volume de apoios públicos, é a orientación deses apoios públicos. Por exemplo, os productores, en Manzaneda menos, seguramente, pero os produtores agrarios siguen recibindo un volume, e en Galicia menos que a media española, pero siguen recibindo un volume importante de pagamentos directos da PAC a cambio de nada. E isto voume gañar máis enemigos. Pero mentres que eses fondos rentuarían moito máis. Para medidas como que o comentabas ti, ¿no? E sobre o que formaba Antonio, bueno, sobre este tema o da propiedade temos tido algún comentario, non diría debate na Comisión Técnica Independente. A miña opinión é que históricamente foise configurando, e non dixe nada, por certo, sobre o centro-norte de Portugal, a comparación eu resumiría o centro-norte de Portugal, o que eu fui contando, sobre todo o centro, a área que máis ardeu, tanto en xuño como agora en outubro, correspóndese aproximadamente co rural abandonado, e sobre todo na tipoloxía galega, é dicir, non hai o rural activo, ali está máis concentrado na costa, e depois si está o rural urbanizado e forestado, que está máis perto de Porto, da área de Porto e das zonas máis poboadas, non? E teñen unha problemática moi similar. Sobre o da propiedade, que nós foise configurando, tanto no centro norte de Portugal como na Galicia, unha estrutura da propiedade que hoxe está asentada. Cuestión é, históricamente era funcional porque prácticamente todos os propietarios das terras traballábanas. Hoxe, en Galicia hai 1,7 millóns de propietarios, hai 45.000 persoas traballando a título principal na agricultura, propietarios de terras. E silvicultores profesionais, podemos ver que estadísticas sei que as hai. Cual é o reto? Un pode, a partir de aí, pode formular de dúas maneiras. Unha é dicir, pois mira, hai que lograr, digamos, alguén pensaría radical. As terras que vayan para aqueles que as van traballar. Por lo tanto, ese problema, que o mellor técnicamente pode sonar, o problema é que é socialmente irrealizable. Eu dubido que sexa, ademais, desexable. Entón, eu son partidario, levado ademais do meu reformismo, que desde novo e coa idade, supoño que se foi acentuando o reformismo, eu son partidario de algo dito con toda claridade, ir desactivando os dereitos ligados á propiedade, de tal modo que chega un momento en que a propiedade formal sexa como unha carcasa. Cando hai unha carcasa, e os dereitos asociados son cada vez menores. Iso en que non a través dun decreto de que se expropia, non, de medidas que se van tomando. Se un establece un ordenamento obrigatorio de terras, por exemplo, no entorno dos núcleos habitados, os propietarios desas terras non teñen opción. Teñen que cumplir esa ordenación. E o ideal sería que non fora só cortar a vegetación. Sería, como comentábamos moitas veces nas reunións en Lisboa, establecendo un uso do territorio no entorno das aldeas como que había históricamente, ou ben agrogandeiro ou con plantas frutais que teñan moito menos risco ante o lume. Establecido iso, eu creo que teria que ser obrigatorio. E aqueles propietarios que non o fagan, naquelo que, digamos, onde se xoga a seguridade das persoas e os propietarios que non o fagan, darlle a saída, ese é un pouco o papel que pretendía xogar o Banco de Terra, pode ser outro mecanismo, darlle a saída, se você non pode facelo, vai haber unha entidade que o faz. Aproveito para dicir, nas medidas novas que vin na Lei de Acompañamento dos orzamentos da Xunta de 2018, hai unha medida que solamente vai pasar desapercibida que a mí me parece interesante. Aínda que o que fai é recuperar para a SOFOR boa parte do que era o espírito das USFOR. Pero me dá igual, é dicir, o copyright dá igual. En que sentido? Que se hai propietarios de terras de monte que quedan no medio dun territorio que se vai aproveitar e ordenar de forma agrupada, este propietario só ten dúas saídas, ou cede a terra a SOFOR, ou, digamos, ou creo que dan a saída tamén do Banco de Terras, porque acaba no mesmo. Este tipo de medidas son medidas moi graduais, moi referentes, pero eu creo que, Antonio, a solución iría por ese lado, unha reforma radical en canto aos dereitos asociados á propiedade, radical, sin que ninguén se asuste, e en cambio que non entre na propiedade nominal, que ao final non vai ter ningún efecto. Esa propiedade nominal, para a maioría, de logo, do 1.700.000 galegos que teñen terras e que non fan nada con elas, Pois eu creo que nin se van enterar, nin se enterarían e, a mes, non habería unha oposición forte, creo eu. Pois, Edelmiro, moitísimas grazas pola tua ponencia, grazas a todos pola atención. E quedamos logo para as 5 desta tarde, que o debate, ademais, de mañá promete, se a propiedade para quen a traballa ou para outros.